Xornadas formativas para o bo trato á infancia en Ribeira. A Casa da Xuventude acolle estas actividades para mellorar as competencias para a aplicación da Lei de Protección da Infancia e Adolescencia fronte á violencia. Esta mañá inauguráronse as xornadas interprofesionais para o bo trato á infancia no marco da Lei Orgánica da Protección Integral á Infancia e Adolescencia fronte á violencia. Estanse a desenvolver na Casa da Xuventude de Ribeira. En elas participan profesionais que traballan directamente coa infancia en todos os ámbitos. Pois este foro ten que servir para aprender, reflexionar e, sobre todo, falarmos, non, de que maneira podemos mellorar ese trato á infancia que debe estar como un ben público de interese xeral por riba de calquera cuestión, non? Temos que ver ese bo trato á infancia dentro do punto legal, como non pode ser de outra maneira. Evidentemente, hai unha legislación que protexe e ampara a nosa mocidade, as nosas crianzas, e iso ten que ser algo multidisciplinar, non? Que tanto dentro dos profesionais da educación, da seguridade, do ocio, do deporte, debemos estar implicados, non? Destacou a importancia de que esta protección da infancia non quede só nun aspecto legal, polo que pediu a implicación das institucións e da sociedade para facela efectiva. Dentro do Concello de Ribeira, pois estamos comprometidos con ese bo trato á infancia. Hai tan só unha semana, creo recordar, dende Renacer facíase unha xornada en Ribeira tamén sobre os problemas que xera o abuso da pornografía nos adolescentes, e creo que temos que ir traballando desta maneira, non? Tanto dende institucións como dentro do sector educativo, social, deportivo, para favorecer que a infancia teña un desenvolvemento axeitado. Entre hoxe e mañá, os asistentes recibirán formación para sensibilizar, asesorar e dotar de ferramentas profesionais para a prevención e detección precoz de toda forma de violencia contra a infancia, ademais de establecer mecanismos de cooperación interinstitucional para mellorar a coordinación dos agentes locais implicados coa infancia. Propoñemos a creación dunha mesa local de infancia no noso concello, un espazo de participación social onde poder ter diferentes axentes do ámbito social, e estou convencido de que esa mesa pode xerar un paso adiante moi importante no Concello de Ribeira con respecto a mellorar a vida da nosa infancia e da nosa mocidade. Ese é o desexo, non? Que este evento sirva para ser un primeiro paso para seguir traballando para eles. Na xornada de hoxe interviron a psicóloga Inma Araujo, que falou sobre a identificación de maltrato, protección, indicadores e intervención, e a avogada especialista en maltrato infantil Aida Blanco.